¿Dónde está? Bueno, benvidos de novo a Taboada, a Lugo, a subida a Taboada, 13ª edición, que volvemos a pôr en marcha. Tiñamos xa a manga de adestramentos en marcha, nunca mellor dito, xa a puntiño de finalizar os carrozados cando tiñamos ese percance de Rubén Blanco, que piloto ok, todo perfecto, pero tiñamos que parar a carreira para apartar do trazado ese coche e por todo de novo en marcha. Xa de novo postos e dispostos para tomar a salida, neste caso os dous últimos carrozados que salían pero tiñan que voltar, xa que miraban esa bandeira vermella que lle obligaba a pararse. Por lo tanto, baixan de novo, neste caso son Javier Carballo da Escudería Lointra, dorsal 26, e o dorsal 25 Jorge Pérez Alonso da Escudería Pontevedra, con ese Porsche 992 GT3 estrenado nesta edición en este ano. Por lo tanto, como digo, a puntiño de volver a retomar esta manga de adestramentos. Xa temos tamén aquí na línea de salida os non carrozados, en este caso pois tanto os Carcross como despois as fórmulas, para tomar saída nesta manga de adestramentos e xa a continuación o máis rápido posible pois a dar o paso á primeira manga oficial. Como digo, a puntiño de tomar a saída. Creo que Quique, benvido de novo, corríxeme, pero Javier Carballo é o que se encontra xa na línea de saída. Así é, Samuel, como ben dices, van retomar esa saída tanto Javier Carballo como Jorge Pérez Alonso. Cabe destacar, non, que unha das novidades quizás máis salientables do reglamento deste 2026, que hasta o ano pasado, si algún piloto se topaba cunha bandeira vermella na manga de adestramentos, non era de obriga volver a repetir a manga, e neste 2026 é todo o contrario. Calquer manga que os pilotos teñan unha bandeira vermella hai que repetila. Entonces, por iso temos aquí na salida xa preparado, listo e disposto a Javier Carballo, e de seguido saldrá Jorge Pérez e xa os pilotos da categoría 8, os non carrozados, os Carcross. E volver a recordar que despois de que cheguen a meta o último dos participantes na categoría dos Carcross, que será Alfonso Bentín Pisco, habrá un impasse para comprobar que a carretera está en condicións óptimas para que salan as barquetas e CMs que temos inscritas nesta proba. Así é, pois xa o director de carreira, neste caso Miguel Ratón, que dá ok para que esos dous carrozados que quedan podan tomar saída. Por lo tanto, pois como digo, xa un poquinho máis de calor, Quique, tamén notarase no asfalto. Saída para Javier Carballo con Jorge Pérez Alonso. La verdad que os tiñamos aquí parados mentras ultimaba todo. Simplemente, incluso visualmente, xa son espectaculares e que se poñen en marcha aínda máis. Sí, o que falábamos antes, non? Tanto os Porsches como o coche de Manolo Senra e os coches das épocas de antes, a verdade que poñen os pelos de punta ainda estando en parado, non? É unha mágoa que non teñamos nesta proba a un dos pilotos que seguramente vai a dar bastante que falar nesta categoría 1, que é o piloto pontevedrés Jonas, que lle adquiriu a Jorge Pérez un Porsche 911 GT3, que a vos seguro fará que esta categoría estea máis reñida todavía. Bueno, o que podemos decir é, volvemos a pedir disculpas por esos problemas técnicos que podan estar surxindo. Como digo, a final, pues bueno, esta transmisión sacouse co maior esforzo posible, pero un poquinho xusto de encima da hora, por lo tanto pedimos esas disculpas por los posibles problemas que podamos ter nesta retransmisión. O que podemos decir é que vamos por todo o que este no noso lado para que saia o mellor posible e seguir disfrutando, neste caso, nesta 13ª subida a Taboada. Antes de que salga, xa escuitamos os ruxir dos motores. Non sei se podemos decir algo do coche de Jorge Pérez Alonso, un coche novidoso, é simplemente espectacular. De onde ven ese coche? Un poquinho temos que dicilo, un pouco se adaptará un pouco, como se adaptará un pouco a Jorge, non? Se cambia moito respecto ao que tiña antes. Non cabe duda que calquer modelo de Porsche vai se adaptar como anillo ao dedo, non? Está claro que Jorge leva demostrado todos estes anos que parece que está tocado por unha varita mágica, non? Como diría outro. Porque, bueno, está claro que tanto os BMWs co que correu hasta ahora como os Porsches se lle adaptaban ben, porque, bueno, eu recordo, e non falaba con Jorge ahora mismo, mirábate de dialogar e estar un pouco unha
anécdota de cando eu era cativo nun slalom que ainda corría Jorge con Forsierra blanco, tracción trasera, era un espectáculo miralo, ¿no? Entonces, bueno, ao final está claro que un piloto de tracción trasera, o Porsche estou seguro e convencido de que se lle vai a adaptar como os outros modelos que tuvo hasta o día de hoxe, como anillo ao dedo, e a vos seguro que se a climatología o permite, o récord que fixo o ano pasado pode recordarlo, creo que temos por aí, penso que o pode chegar a batir, non? O tempo que ten Jorge o ano pasado é un 37.882 cunha velocidade media de 121,37 km/h. Sí que é verdad que hai que facer fincapé en que todavía non está o 100% adaptado o coche para salir en montaña, pero bueno, a vos seguro que Jorge vai suplir coa súa espectacular conducción e bueno, veremos nos sistres do que é capaz de facer. Iba a dicir que al final pasa o tempo, pero Jorge sigue estando igual ou máis espectacular, igual ou máis de rápido, así que polo tanto, pois en este caso ter o piloto vigués con nos, sempre co seu irmán presente, Gilillo Motorsport sempre presente, a verdad que, bueno, sabemos que corre por e para él, iso é unha motivación extra que ven de arriba, a verdad que, pois, seguro que está empuxando desde arriba. Non cabe duda, non, ao final foron sempre por decirlo de alguna forma, e estou seguro e convencido de que siga sendo así, non, dentro do coche. Bueno, iso obviamente é un plus, pero bueno, a maiores Jorge é un tío competitivo que non lle gusta perder nin as canicas, o vos seguro que vai facer todo o posible, todo o que este na súa man para conseguir levar a victoria desta primeira prova. Pues moi ben, Quique, retomamos de novo esta manga de adestramentos con Javier Carballo da escudería Luintra con ese Porsche 991 GT3 Cup que xa fai acto de presencia e, como digo, en breve xa 30 segundiños para que Jorge Pérez Alonso se poña tamén en marcha e daremos paso, como ben decías, aos non carrozados xa. Así é, Samuel, temos a Javier Carballo en pista, de seguido saldrá Jorge Pérez Alonso. Aí arranca o piloto vigués coa nova adquisición, o Porsche 992 GT3 Cup, e de seguido saldrán xa os primeiros participantes da clase 8, Oscar Cross. Será Iago Puertas Pombal o primeiro en tomar a partida, seguido de Martín Torres, Alejandro Pereira, que hai que destacar a este nome, Samuel, porque é o becado da Federación Galega de Automobilismo, un rapaz moi novo que de seguro que vai facer moi ben. Así é, Quique, xa non carrozados na estrada, en este caso Iago Portas Pombal ya los vais a ver ahora. E cando xa vai tomar a partida, Samuel, en breves, Martín Torres Castro con dorsal 23. Así é que como ben decías, Martín Castro, Sampaio con, en este caso, King Car 1604 que toma salida para él. Pronto xa vamos ter deses dous carrozados que xa chegaron a meta ou deberían haber chegado a meta, por dos non carrozados. Con la base RX01, saída tamén para él. Saída para dorsal 21, José Ángel Rodríguez García de Motor Pollo. Saída tamén para él, como decimos, fantásticas imágenes que nos están chegando tanto de Gubi Social e Media con ese primeiro dron como de Izan Gómez ese segundo dron, imágenes simplemente espectaculares deste trazado, destes 3 km 300 metros que ten, que consta a subida Taboada. Escudería Taller Competición, saída para Efraín Díaz, Cosemoj Bravo, que tamén hai salida para él. E xa temos, Samuel, os tempos tanto de Javier Carballo como de Jorge Pérez.
un 47,675 e Jorge Pérez Alonso un 42,175. Bueno, sabemos que Jorge tenemos la salida dorsal número 19, Daniel Vázquez de Escudería Pontevedra decía que Jorge na primeira manga de adestramentos despois dese parón que sempre, bueno, esas rodas perden temperatura e todo. Aí está la cousa que van caer récord. Así es. É moi factible que se cheguen a batir os récords establecidos no ano 2025 e, bueno, estamos atentos de como se dá. Avanzamos, Quique, coa competición. Neste caso era o que tomaba salida Pablo López Padín da Peña Autocross Arteixo, que tomaba salida e xa preparado línea de salida José Luis Otero da Escudería Taboada, o local, que seguro que quero ofrecerme. Como decía, o local, neste caso José Luis Otero Gómez, que seguro que quere facer ben na casa, pues correndo na casa sempre tes ese plus de motivación, ¿no? Sí, bueno, eu digo sempre que correr na casa pode ser un arma de doble filo, tes razón, sí. Entonces, bueno, estaremos atentos a súa performance e xa temos os primeiros tempos da clase 8, Samuel. Temos a Martín Torres Castro con un 52,008, Alejandro Pereira, o becado da Federación, un 56,151 e Iago Puertas 2,0011. Saída, neste caso, dorsal 16, Fernando Varela Costolla coa Escudería Gali Racing, co Semoj para él, por lo tanto, pues xa buscando esos 15 últimos participantes que afronten esta primeira manga de dorsal 15, neste caso era Arón Goce Sexo da Escudería Pontevedra, que tomaba a saída, preparado xa César Domínguez González, tamén da Escudería, para tomar saída estes 3 kilómetros. Él xa temos en meta, Samuel, o tempo de Pablo López Padín con un 56,741. Dorsal 18, José Otero Gómez tamén temos tempo para el de 2,00,037. Quique sigue saindo participantes, saía anteriormente o número 12 Adrián Picaño da Escudería Estradense, faina ahora mismo Joaquín de las Heras Novo da Escudería Pontevedra, por lo tanto xa buscando eses 10 últimos participantes que afrontan esta primeira manga de adestramentos. Pero, ¿por qué se corta? ¿No? ¿Por qué se llama? Dorsal 10 Ramón Rigueira Fernández da Escudería Taboada, con Jacar, que fai a súa acto de presencia. Temos tempo xa en meta para Arón Goce, un 52,5